Moi boas a todas, a todos, por fin voltei outra vez por aquí. Estaba a gravar vídeos xa con normalidade unha semana, máis ou menos, mas como surxiran diversas cousas, pois tiven de ir adiando o asunto. Tiven de comprar un computador novo porque o meu xa tiña 11 12 anos e non andaba como o primeiro día. Entón, dixen, pois nada, habrá que renovalo todo e aquí teño xa a máquina nova preparada para funcionar como debe ser. Para alén diso, pois tive un cargo dun colega que me pediu que lle fixese un tapón, así unha tampa para unha roda, para un piulló, e nada, deseñeille aquí unha tampiña similar á que tiña para que lle poida sustituir, máis que sustituir, pois por no sitio de que xa non ten, porque ou se lle caeu ou mangárronlle directamente. Ben, o caso é ese. Pois nada, fixen estas cousas, tamén participei nunha tertulia online cun grupo de portugueses, brasileiros e demais, sobre pois, como se poderían mellorar as relazóns entre a Galiza, Portugal, o Brasil, os PALOP, etcétera, etcétera, etcétera. Eu, como son filólogo, comentei desde o punto de vista lingüístico, obviamente, pois para min as cousas pois sempre falo pois, das cousas que máis coñecemento teño, porque por non falar doutras, sen saber o que digo non faría moito sentido. Entón eu comentei unha cousa que me pareceu bastante importante, que é a relación que existe entre, por exemplo, estes tres, entre o Brasil, Portugal e a Galiza. E unha relación que se vería bastante beneficiada en termos lingüísticos. Xa non vou falar só do tema do reintegracionismo, que é bastante obvio, que o galego pois ter un código similar ao resto das variantes do romance, outra cousa non faría sentido, senón que ademais comentei un detalle interesante, que é os brasileiros chegaban, mesmo dicía unha brasileira, chegaban para Portugal e non comprendían ben o portugués de Portugal. Contrariamente, desde Portugal entendían moitísimo mellor os brasileiros porque levan moitísimo tempo xa a ver novelas brasileiras e demais. Entón, que acontece aquí? Pois que un portugués está pois acostumado a ouvir o sotaque ou sotaques brasileiros debido a esa constante audición destas telenovelas, destes seriados televisivos. Contrariamente no Brasil non há esa referencia, non chega material en portugués de Portugal, nen da Galiza, obviamente. Que acontece aquí? Pois a dificuldade de entendimento é por sotaque, máis que nada. É unha dificuldade que se podería paliar pois levando material audiovisual directamente duns países para os outros. Isto é, por exemplo, levar deseños animados, filmes, etcétera, etcétera, da Galiza para Portugal e para o Brasil, de modo que eles poidan ouvir sotaques galegos e habituarse a eles. Do mesmo xeito, trazer para cá series, filmes de Portugal e do Brasil directamente para aquí e ouvirmos falar nesas variedades da lingua. Acostumar o noso ouvido e deste modo poder normalizar e habituarnos a estes sotaques até percebermos que estamos a falar dunha mesma lingua, que é o natural, é o que sería o normal. No caso de Portugal, eles xa reciben ou receberon, supoño que seguirán a receber esas telenovelas do Brasil, e nós, contrariamente na Galiza, recebemos telenovelas en castellano do Sudamérica, é dicer, do outro romance totalmente independente e, a pesar de estas telenovelas estar nun castellano totalmente afastado, lonxano, do sotaque castellano habitual que ouvimos no 99% dos media na Galiza, que infelizmente son todos en castellano, só temos un canal a TVG, a TVG2, que son en galego, os demais nada, na televisión, aquí polo menos non recebemos máis, e entón a facilidade que teñen os galegos para entender é o castellano, xa que está en toda parte.
nós non temos outras posibilidades, non existe outra posibilidade que non sexa ouvir todo en castellano, ler todo en castellano en toda parte. Son posibilidades mínimas de ouvir a nosa lingua en cualquera das variantes e variedades, mesmo na propia, xa é difícil. Entón, no caso da Galiza, sería máis difícil do que no caso de Portugal ou do Brasil. No caso do Brasil, o que está a facer é como un traballo similar ao da España, é dicer, facer dobraxen de todo, absolutamente de todo. Pois, en vez de pegar unha serie, un filme portugués e ouvilo en portugués de Portugal, o que están a facer é modificalo e ouvilo dobrado en portugués do Brasil. Con iso, pois, non há hábito do portugués de Portugal, que podería servir, incluso, para paliar algúns problemas lingüísticos que há no Brasil. A pouco recibí aquí un libro dun colega que me enviou desde o Brasil, que vou aproveitar para falar del, non? Que está por aquí, non sei se se pode ver pola cámara, é como unha especie de pequeno libriño tipo novela policial que se intitula Chumbo e sangue na fronteira, Elías Pedroso, non? É un autor, un escritor novo dentro do mundo da literatura, ten escrito, polo visto, algúns relatos curtos e demais, mas este xa é a primeira tentativa de probar algo máis grande. Que acontece? Que há moitos erros aquí neste libro que poderían ser paliados tendo uns referentes como é o caso de Portugal. Mesmo me teñen comentado que nos PALOP tamén teñen un portugués bastante depurado. Entón, eu penso que sería unha boa influencia para o Brasil pois iso, teren seriados, teren pois telenovelas, filmes e demais directamente na lingua de Portugal, non? Que, ao final, é a mesma lingua do Brasil, só que un bocado alterada, e na Galiza pois temos tamén a nosa propia variedade. Non digo que alteremos a esencia da lingua, nem moito menos, sabemos que hai características propias do portugués do Brasil, non estou a falar de alterar iso, de alterar a colocación pronominal ou cousas semellantes, senón, pois, algúns casos de incoherencias tipo, pois non sei, de número, incoherencias de xénero, que están aí cos verbos que ás veces son mal utilizados, ou eses demostrativos, ese uso do ese constante e nunca utilizan ese, aquel, non? Sempre, en vez de este, poñen ese. Pois este tipo de contacto favorecería moito, pois, corrixir algúns pequenos problemas pois, coa lingua que están a ter por ali, non? Unha influencia positiva para non caer neses pequenos erros. Ben, fora disto, que me parece que podría ser interesante, na Galiza pois tamén debería ser unha cousa prioritaria e interesante ouvirmos e vermos seriados e ademais do Brasil e de Portugal, porque iso permitiría que os ouvidos das galegas e dos galegos se habitúen a ouvir a súa lingua con diferentes sotaques, cousa que é imposible hoxe en día, como xa dicía, porque xa é imposible ouvirnos entre nós. O único que ouvimos é na TVG pois o sotaque de persoas que non falan galego nunca, que falan castellano habitualmente e que son colocadas na televisión pública pois por algún tipo de conveniencia ou non sei que pode ser iso, que é contratar persoas supostamente cun sotaque neutro para que sexan máis fáciles de perceber pola populación, é dicir, persoas que non falan galego, que falan galego con sotaque castellano, que nen sequer teñen as vogais galegas, só utilizan as castellanas, como sabedes o castellano ten menos realizacións vogais que o galego. Ben, non me vou entreter máis con isto, o interesante sería termos ese contacto, chegarmos pois eses materiais dun lado e ao outro lado para podermos comprender mellor
as nosas variedades lingüísticas, cousa que leva facendo o castellano a inmenso tempo. É dicer, para unha persoa que fala castellano en Madrid ou cualquier outro lugar do Estado español, para ele resulta doado, fácil, comprender sotaques como pode ser, pois non sei, o colombiano, o venezolano, o arxentino, peruano, etcétera, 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 etcétera. Há unha facilidade porque levamos xa moitísimos anos vendo filmes como El libro de la selva ou etcétera, etcétera, tipos estes de deseños animados ou filmes e demais, pois nesas variedades americanas do castellano. Entón, claro, resulta fácil comprendelos, cousa que non acontecería de estarmos isolados e de España tentar, pois, dobrar absolutamente todo o que aparece en castellano de outros lugares. Iso sí que o está a facer doutras linguas. O España o que fai é dobrar absolutamente todo o que está en inglés, o que está en francés, o que está nas outras linguas, e dai a súa incompetencia lingüística en liñas xerais, que é facilmente traducível porque, como se dedican a dobrar todo, o seu ouvido é nulo e requere un esforzo moitísimo máis grande comprender persoas que falan outras linguas, como xa dicía, o inglés, francés, etcétera, etcétera, é máis difícil comprender e aprender esas linguas cando tú non as tes accesíveis con normalidade, dentro dos media ou por outros lugares. Entón, no Brasil sucede algo parecido este caso de España, dobran moito e entón están a perder esa posibilidade de mellorar ese ouvido, mellorar esa comprensión, tanto dentro da súa lingua como de linguas de fora. E a Galiza, como está dentro de España, sofre da mesma problemática que España en xeral. Entón, a forma mellor que existe agora mesmo é un achegamento lingüístico entre as variedades do galego ou portugués mediante un incremento desas ligazóns nos media e tamén no caso da Galiza sería interesante pois un aumento do uso dentro dos comercios das actividades económicas todas, porque o galego é prácticamente inexistente en todos estes lugares, por non dicer que há palabras que están a desaparecer, pois mesmo a xente xa descoñece pois palabras tan sinxelas e cotidianas como poden ser pois grella, utilizan pois parrillada por un lado, polo outro, e non há grellada, non há nada, non há grella, é a parrilla. Pois aí temos, como todo o mundo utiliza malas palabras, ou, pois, no caso de polvo, tan habitual, aí temos a Illa da Polveira tamén, escrita con V, por se non o saben os da Real Academia Galega, por se queren deturpar tamén ese topónimo e mudalo polo con B, para que non moleste o castellano, ou vai tú saber que, pois temos este tipo de questóns, non? Esta perda das palabras constantes, que non me quero parar en dar moitos exemplos, porque habería exemplos a barrer, como dicimos por aquí, pois o que eu considerei nesta tertulia que vos estaba a comentar era este achegamento lingüístico tan necesario que podería chegar a Galiza a través da Lei Paz Andrade, que está aí de adorno hai moitísimo tempo. E, pois, o famoso binormativismo do que se está a falar ultimamente, pois tería dúas, digamos, formas de entrar a funcionar medianamente decente. Unha sería a que os reintegracionistas entendemos ou deberíamos entender, segundo vexo e penso eu, que é comezar a ver o galego como que é, unha variedade do mesmo romance que o portugués, cualquier deles, e comezar a ter unha materia que ensine a rapaceada a aprender a escrever na súa lingua sen ser baseada no castellano, senón cunha ortografía galega
é coincidente co resto do romance, é dicer, galego, para quen o queira, escrito en castellano, e para quen o queira, escrito en galego, e a segunda posibilidade de implementar isto sería a que pois quer a Real Academia Gallega, que é como lle chamo eu, desde que lle chaman Carballo con B e duplo L, porque o escribí así ao comezo, eu tamén, como sei que era Academia Gallega antes, pois agora chamolles tamén Academia Gallega, porque non importa como se chama agora, senón como se chama antes, hai que ser coherentes, non? Entón, como eu sigo a coherencia, pois eu fago a mesma reflexión e utilizo o mesmo recurso. Ben, e eles o que pretenden é que non se considere galego o galego, é dicer, que se considere portugués o galego escrito na norma diferente á súa, ou queren que nen haxa posibilidades de que isto chegue á práctica, e o que queren é, pois, dicer que se ensine portugués obrigatoriamente, cousa que xa debería terse feito há moitísimo, por portugués, porque o portugués máis próximo e máis fácil de aprender por un galego non existe. Son posibilidades de abrirse ao mundo regaladas, de graza. Estamos a desperdizar todas estas posibilidades dos rapaces e as rapazas aprender o que algúns chaman unha lingua nova, que non é máis que unha variedade da nosa lingua, e que está facilísimo de aprender, que nun momento xa poden ter feito, e que é super fácil. Xa o vin, estive no instituto dando aulas de portugués coa miña tutora durante o mestrado de educación, e os rapaces vían un vídeo, as rapazas vían un vídeo no YouTube e eran capaces de emular perfeitísimamente o sotaque portugués. Perfeitísimamente. E que era sorprendente. E eu fiquei abraiado da facilidade que eles tiñan, que moitos xa non temos. Cuanto máis anos pasan, máis difícil é. Se lle damos as posibilidades, sendo eles máis pequenos, xa está feito. Dámoslle vías de futuro. O que non quer algunha institución a que non lle interesa que se lle acabe o pan, non? Ben, pois, a cuestión aí é esa. Ou ensino para todos de portugués, 100% dos institutos, para darlle as facilidades que merecen os rapaces e as raparigas da Galiza, porque é curioso que noutras comunidades que non teñen a nosa lingua, que teñan portugués, moito máis portugués do que aquí, é insultante. É super insultante que un desgoberno galego non sexa capaz de abrir os ollos e de ver como o galego escrito coa escrita mesma do resto do romance dá futuro tanto lingüístico como de outros tipos, como económico, ou etcétera, etcétera. Como tiña comentado xa en vídeos anteriores, como o análise do señor Ferro. Ben, non me deteño máis, vou deixar por aquí este vídeo. O próximo continuarei con esta análise do reintegracionismo nos media e co segundo artigo do señor Ferro como resposta a Pilar García Negro. Espero que todo o mundo estexa ben, que estexades a sobrevivir esta Covid, que parece que comeza pois, a aparecer novamente, novos surtos por aí en diante, e que se complica o asunto. Esperemos que isto non vaia moito peor, sobre todo nas zonas costeiras da Mariña, como Burela, que, por o que estamos a ver na imprensa, pois cada día está a peor. E zonas costeiras, por qué? Porque son as zonas turísticas por excelencia, é o que lle interesa sobre todo a política da Galiza da última década, é que a Galiza viva do comercio. Quero dicer, perdón, que viva do turismo. O comercio, xa estaría ben. Queren que viva a Galiza toda do turismo e convértenos nunha noria de feira. Cando o que precisamos é industria e outras cousas interesantes que den futuro á xente de aquí para que poida deixar de emigrar constantemente, que é o que está a acontecer agora, igual que aconteceu cos nosos avós e, nalgúns casos, cos pais tamén. Mas, bon, non me entreteño máis, que estou chegando aos 20 minutos e dixeron algúns dos seguidores do YouTube que non pode ser que os vídeos duren moitísimo. Pois non vai durar máis. Aquí corta a cousa, lanzad aí os vosos comentarios, as vosas opinións, como mellorar a situación
do galego, como favorecer eses contactos, etcétera, etcétera. Fica nas vosas maus. Un saúdo grande por aquí, moita forza, vémonos no seguinte vídeo.